Moi boas, María. Hoxe tes unha guía de Santiago na que podemos decir que estamos ti e eu dentro, non? Ti e eu e calqueira que queira mirar. Mira, Santiago de Compostela desde dentro, publicada por Alvarellos, da man de Marilar Aleixandre, que creo que necesita pouca presentación. Presentación ninguna. Divídese, eu, pareceme que... chamame a atención, digo, porque Marilar divídese entre dous polos opostos, que é a bioloxía e a escritura, non? Digo, porque son... normalmente a xente tira paciencias ou pa letras, non? Non, ela dalla todo. Dalla todo. Ella... bueno, pois... é unha cabeza moi ben amueblada. Sí, sí. A min, a verdade, que me parece moi orixinal, porque ela o primeiro que fai é falar de 9 sitios singulares para visitar, non? A estatua das Dúas Marías, ou a escaleira do Museo do Pobo, 9 sitios. Logo, mostranos un calendario de árbores, flores e festas, que che parece, decir, colle os meses do ano, e di, pois, en maio, en Santiago, estas son as árbores que están, pois, non sei, ou que están con flor ou que están, que, sí, que son as da época, por decirlo de algún xeito, non? E as festas igual, as festas que suele haber habitualmente. Despois, ten un pequeno apartado que é Compostela, Terra de Mulleres, e territorio de mulleres, entón, pois, fala tamén de todo o que se move en Santiago alrededor deste tema, non? Uh-huh. Pois, sin ir máis longe, aquí ao lado cerquiña temos a librería Lila de Lili, que está especializada en literatura femenina e feminista. Efectivamente. Que é a única de Galicia, que eu sabía que era a única de Santiago, pero pensei que habería que... algo máis. Pois non, é a única de Galicia, polo visto. Sí. E logo fai, pois, 4 roteiros tamén, do que ela considera, non? Para percorrer Santiago. E ademais trae a onde podemos ir desde Santiago, sitios que ela considera interesantes, pois que esa, a partir o Pico Sacro, aquí. Claro, así, uh-huh. Que temos pretiño, digamos, claro, pretiño de Santiago. Pois o Pico Sacro, o Pazo de Oca ou a Casa Rosalía en Padrón, por exemplo. Uh-huh. E logo xa pois o típico dunha guía, sitios onde mercar, onde comer, eso xa, pero pareceme bueno, que é unha guía moi singular e moi especial. Pon unha cousa na portada que eu creo que di moi ben o que é, non? Unha guía sensible para camiñar polos espazos culturais e naturais da cidade. O de guía culturais, sensible, creo que tal como está estruturado, no, me parece... Culturais, naturais e no tempo. Porque, tamén. Claro, se ti colles esta guía e ves a Santiago ou nós que vivemos aquí, podemos mirar en que mes estamos. Sí, que non é exactamente turística. Non é turística, quero decir non, que non, é para xente de aquí. Para xente de aquí e tamén... Vale para os de fora, para, pero quero decir de que tamén fora. Para nós. Sí. Pero sí, es que seguro que sempre temos algo que descubrir. Cada vez que traemos un libro sobre Santiago, sempre decimos o mesmo, é certo. Non coñecemos realmente todo, e sempre veñen ben. Este, que sobre todo é moi manexable, con... Uh-huh. Con sí, unhas fotografías moi bonitas, unha amena escritura e ademais moi moderno porque tamén temos o código para o poder código QR, sí. QR para poder coller co móvil. Así que xa saben, un pouco máis cerca Santiago ou mellor dito, dentro de Santiago de Compostela con María Alexandre.